Bos días a todos e gracias por vir. O motivo de facer esta charla, o motivo real foi que Belén me dixo ti eres voluntario para facer unha charla este ano. Moitas gracias, Belén. Pero o motivo real, en fin, foi unha vez falando cun compañeiro veterinario que con motivo da salida daquiles test de detección de xestación nas granxas, detección de xestación no leite, que me dixo que a miña profesión que nos quedaban 2 telediarios. En un primeiro momento preocupeime e despois empecé a pensar e seguín preocupado porque digo, é verdad que a xente nos ve así, ve que o único que facemos nas granxas é ver se as vacas están preñadas. Entón empecé a preparar unha charla onde expuxera o que realmente facemos e todo o que ainda podemos facer. Moitas veces non somos capaces de chegar a facer porque non nos deixan ou ben dispoñemos de todo o que nos fai falta para facer. Antes de seguir, quería facer unha pequena introducción para que queden un par de cousas claras. Todos sabemos que unha vaca, ao parir, empeza a dar leite. Empeza a dar leite e vai subindo a medida que pasan os días, e todo vai ben, vai subindo a produción, hasta que aproximadamente ao cabo de 2 meses chega ao que é o pico da produción, a produción máis alta por día. E a partir de aí, según van pasando os días, pouquiño a pouquiño vai descendendo a produción, hasta que, ao pasar os meses, é prácticamente insignificante. E isto non é igual en todas as vacas, pasa máis exageradamente nas de terceiro parto, e vemos as de primeiro parto que menos exageradamente. O pico é moito menor, pero tamén o descenso na produción é menos impicado, con menos pendente. Iso é o que se chama a curva de lactación. E os días que está un animal dando leite chamámoslle días en leite. Isto é importante que o entendamos para despois o devenir da charla. E a media de todos os animales que temos no establo son os días en leite dese establo. A importancia desto é que nesta zona de aquí, aproximadamente, as vacas son moi rentables dando leite, son moi productivas, máis ben dito, son moi productivas. Querese dicir que por cada euro en alimentación que invirtamos con elas, o retorno vai ser moito maior que nesta zona de aquí. Aquí o gasto vai ser menor en alimentación, pero se o que queremos é gastar menos, presento-vos un modelo de vaca que é bastante barato a hora de darle de comer, ten moi pouco gasto. O importante é que sean rentables, que cada euro que invirtamos sea retornado con creces. Entón, a nosa función é manter as vacas dando a maior cantidad de leite posible na zona máis rentable da produción, e tamén é que haxa partos. Primeiro, porque a vaca necesita parir para dar leite, e por outro, porque necesitamos animales para repoñer todas esas baixas involuntarias que timos ou as baixas voluntarias que queremos facer para que haxa unha mellora xenética no noso establo. Se facemos un bon programa de reproducción, os animales que veñen de novo teñen un potencial xenético moito mellor que os animales que timos de atrás. Todos os estudios que hai a nivel mundial dinos que ten un custe económico estar con moitos días en leite, con demasiados días en leite nunha granxa. Todos a nivel mundial. Non se poñen de acordo se son máis, se son menos, eso quizás é o de menos, porque cada granxa individualmente, según sean os seus custes e os seus gastos e os seus retornos, vai ter unhas cifras distintas. Pero o que sí que se pon de acordo todo o mundo é que nos sale caro ter os animales dando leite demasiado tempo. Entón, o noso oficio, digamos, que non é simplemente diagnosticar xestacións. O noso oficio é moito máis, porque diagnosticar unha xestación é relativamente fácil. Calquera con un pouco de entrenamento pode facer, e teño probas. Calquera pode facelo. Entón, que facemos a maiores? Que aportamos a maiores a unha granxa para que esa pode ser máis rentable, para que teña maior produción? Ben, o realmente importante non é ver se unha vaca está preñada, porque diagnostica a preñada e aí sigue. O realmente importante é diagnosticar as que non están preñadas. E que facemos con elas despois? E por que non quedan preñadas, sobre todo? Porque que non quede unha ou dúas, un porcentaxe pequeno, é o normal. Pero se hai moitas que non quedan preñadas, temos que diagnosticar a ver polo que é. Se hai un caso de infertilidade, temos que ver, hai un montón de causas e temos que romper aí os cornos todos os días para ver polo que son. Creo que non dispoño de moito máis tempo que 40 minutos e non podía dar outra hora de charla, non? Non, bueno, Sonia non me deixa dar máis, entón vámonos ceñir ao pouco o obxectivo da charla, senón podíamos estar falando unha hora máis sobre as causas de infertilidade nun establo. Outras veces non é que as vacas non queden preñadas,
senón que perden a súa xestación. Diagnosticámolas moi cedo e ese embrión non acaba indo a término por multitud de causas. Mirad, hai todas estas. E aí tamén temos que volver a romper os cornos a ver por que as vacas están abortando ou perdendo a xestación. Poden perder con moi poucos días ou pode ser xa no último tercio de xestación cando son moi evidentes. Pero se non se diagnostican preñadas moi cedo, non podemos ver esas perdas de xestación tempranas que hai. E outras veces as vacas non quedan preñadas por algo tan sinxelo como que non se inseminan. Se non se inseminan, costalles bastante quedar preñadas. E a nosa función é intentar que esas vacas se inseminen tamén. Unhas veces non se inseminan porque non andan en celo, que suele ser a menores das veces, e outras veces porque non se ven eses celos. Unhas veces porque non nos poden mostrar elas, outras veces porque non se mira bastante para elas, e outras veces porque hai algún tipo de patoloxía tamén que impide que se mostren, non? Hai un montón de causas que tamén nós temos que diagnosticar a ver que é o que impide que se vexan os celos nesa granxa e temos que poñerlle remedio a eso, evidentemente. Hai que dicir en defensa vosa de que as vacas, a medida que aumentan a produción, a medida que as seleccionamos xenéticamente para que den máis leite, as horas que manifestan celo son moito menores que fai anos. Pero non quere dicir que non teñan celos, Tamén entra dentro das nosas atribucións facer revisións posparto dos animales. Comprobar que é o que pasa os días posteriores ao parto nos animales, porque xa se dixo multitud de veces nestas xornadas que se nos primeiros días despois do parto todo funciona ben, a lactación vai como unha seda o resto do tempo. E que teñamos un porcentaxe pequeno de patoloxías despois do parto, pois pode ser normal, pero se a incidencia é moito maior do normal, aí temos que empezar a tomar medidas. Non consiste en tratar animales, senón que temos que tomar medidas preventivas, buscar a causa desas patoloxías e intentar acabar con elas, que sempre é máis rentable prevenir que tratar. E ben, o que entra dentro dun programa de reproducción, que era o que vos quería decir que nos facemos, é un dos obxectivos desta charla, decir que o que facemos e o que podemos facer, tería estes 4 pasos fundamentales, non? Primeiro, valorar o estado actual da explotación. E para iso necesitamos a colaboración do gandeiro. Necesitamos datos da explotación. A medida que as explotacións medran, hai moitas máis inseminacións, moitos máis partos, moitas máis patoloxías, e manexar esa información a veces é bastante complicado porque é moi grande o volumen que temos. Necesitamos utilizar ferramentas informáticas que nos procesen esa información e que nos den esa información procesada para decirvos a vos e que podamos tomar en conxunto decisións na vosa granxa. E cantos máis datos teñamos, mellor. Máis decisións podemos tomar. E sempre decisións fundamentadas, que non estén basadas en sensacións ou eu oín que ou non. Cando un ten datos na man, toma sempre decisións normalmente correctas porque teñen unha base. Porque non nos engañemos, a ciencia sen datos non é ciencia, é bruxería. Entón, traballando con datos vai ser moito máis difícil que nos equivoquemos. O resto será dar paus de cego. E a nosa función é darvos digerida, digamos, o procesado desa información. Un ordenador vai nos dar información deste tipo. Gráficas, números, índices, e nós temos que interpretárvolos para vos, e dicirvos, imos ben ou imos mal. E un solo índice non nos vai dicir o estado real dun establo. Calquer índice pode maquillarse vendendo vacas e comprando outras novas, por exemplo. Entonces, manexando esos índices, como poden ser a taxa de eliminación, pois podemos dicir, non, este establo non vai ben, porque tens que comprar demasiadas vacas, algo non está funcionando ben, ainda que a fertilidade sea espectacular, non? Entón, hai que saber interpretar eses índices e adiviñar onde está a problemática que temos nun establo. Ou, o mellor, non é problemática, o mellor a cousa vai ben, intentamos mellorar un pouquiño, simplemente. Porque a veces a verdade é que se convirte un pouco engorroso interpretar estas gráficas e non estás afeito a elas, ou este mare magnum de números que andan aí metidos. E iso é función do técnico, para eso nos pagan, para que intentemos digerirvos esa información. Para que vexades un pouco a utilidade deses datos, de que metades datos, nós dispoñemos en Seragro dunha ferramenta informática, un programa, Gesgando, no que os técnicos introducimos, os técnicos e gandeiros, moitos gandeiros, cada día máis, están introducindo os datos da súa explotación, inseminacións, toros, inseminadores, partos, etc. E collín a 193 explotacións para facer este estudio que agrupan unhas casi 16.000 vacas. Estudiamos o período desde o 31 de agosto pasado, un ano para atrás, con datos, xa digo, de produción, de reproducción, etc.
E para ver que salía dai. Vamos ver. Descartei moitas explotacións porque os datos non estaban totalmente metidos e outras simplemente porque non tiña datos de produción delas, de estar en control leiteiro. Pero, bueno, foi unha mostra, penso que suficientemente grande para sacar conclusións. A importancia de meter datos no ordenador, quería vos poñer un pequeno apunte, por exemplo, pode ser, cando un mete o inseminador, pode ver que hai diferencias entre un inseminador e outro. Simplemente. Podemos dicir que temos un problema de fertilidade, pero simplemente un inseminador ten maior eficiencia que outra hora de inseminar. E iso podémoslo saber se metemos eses datos. E cun número de inseminacións moi grande, non con 10 inseminacións simplemente. Foi un pequeno exemplo salvo. E aquí é unha gráfica para que vexades cada puntiño destes é unha desas explotacións. Canto máis hacia a direita, máis vacas. E canto máis hacia arriba, máis litros de leite. Por exemplo, esta explotación de aquí tira unhas 270, 65 vacas e unha media de produción de 35 litros nese ano. Vedes que un grupo bastante heteroxéneo, que hai explotacións grandes, explotacións pequeniñas, explotacións moi produtoras e explotacións pouco produtoras. E a primeira conclusión que sacamos deste grupo é que o tamaño non importa, porque hai explotacións moi pequenas, con menos de 50 vacas, que están tendo producións moi boas. Pódense facer as cousas ben, independentemente se tes unha explotación grande ou pequena. Necesitaría outra hora máis, que creo que Sonia tampouco me vai dar, para falar das xovencas e do estado actual das xovencas, que é un capítulo que suele estar un pouco olvidado, pero afortunadamente esta tarde hai que me saca a papeleta, entonces pasaremoslas un pouco por alto e deixaremoslas para a tarde, non? Unha vez visto o estado actual da explotación, que facemos? Establecer obxectivos. Que é o que queremos facer? Como queremos mellorar? Entón, temos que facer uns obxectivos que sean realistas, que se podan cumplir, non? Mirar de que situación partimos. Se temos unha explotación no que os datos non son os mellores do mundo, pois intentar melloralos un pouco de cada vez, non intentar dun mes para outro ser unha explotación top. E fixarnos en que están facendo os demais tamén. Entón, nós, de acordo co gandeiro, vendo as súas posibilidades, as súas capacidades e a súa vontade de mellorar, pois imos poñer uns obxectivos. En días a primeira inseminación, detección de celo, etc., que poden ser distintos en cada explotación atendendo as súas circunstancias. Non teñen que ser os mesmos para cada unha, verémoslo máis adiante. Mirade, nestas explotacións que vimos antes, fixen unha relación, volven ser as mesmas explotacións de antes, non? Entón, canto máis a direita, mellor fertilidade teñen. E canto máis hacia arriba, mellor produción. E non sacamos ninguna conclusión, senón únicamente que non ten nada que ver a produción coa fertilidade. Podemos ter unha produción moi alta e unha fertilidade moi boa ou moi mala. É igual que as que producen pouco. Poden ter unha fertilidade baixa ou moi alta. Non sacamos ninguna conclusión ao respecto delas. Dentro de establecer obxectivos, xa vos digo, por exemplo, pode ser reducir a patoloxía posparto, que, como dixen antes, podenos afectar a fertilidade, afectanos o tempo no que as vacas van quedar preñadas. Se estas patoloxías son moi altas, demasiado altas, vai facer que as vacas empreñen moito máis tarde. Entón, un primeiro obxectivo podémoslo poñer aí, en atacar de raíz as causas que nos poden provocar calquer tipo de patoloxía posparto. Establecer un período de espera voluntario, bastante importante. Isto quere decir, a partir de cando vamos a empezar a inseminar as vacas, desde que paren. Isto non ten que ser igual para cada explotación, ten que ser distintas. Creo que hasta me daría para outra charla, se me deran outra hora máis. E tuvera ganas tamén de dala. Pero, bueno, digo porque é distinto para cada explotación e podemos estar discutindo entre técnicos aquí media mañá sobre cal sería o máis axeitado para cada explotación. Pero temos que estar de acordo, desde logo, co gandeiro, cal está disposto a facer. Porque é tontería poñer un período de espera voluntario e despois non o cumplir, non? Temos que ter en conta factores individuales dos animais, a persistencia e, sobre todo, xa digo, o factor humano. E unha vez que decidimos cal é o período de espera voluntario, carai, pois cumplilo, se non decidimos outro. Entonces, para eso, temos que empezar a inseminar as vacas cando dixemos que íbamos facer. Non? Mirade esta gráfica, relaciona a nosa produción, canto máis para arriba máis produción, coa taxa de preñez. A taxa de preñez non expliquei
e é un índice que nos relaciona a fertilidade que hai nun establo coa detección de celos, que nos indica como se van inseminando as vacas. Pode ser unha fertilidade moi boa e unha detección de celos moi mala, e imos conseguir o mismo con unha detección de celos moi boa e unha fertilidade moi mala, ou ao revés. Pódese compensar un con outro. Se os dous están altas, maravilla. Se os dous están baixas, temos un problema bastante gordo, non? Entón, fálanos de como van quedando preñadas as vacas, e van quedando a bon ritmo. Así, a simple vista, parece que non hai nada que nos diga eso. Parece que non hai ninguna... Pero sí que sacamos algunha conclusión, se vemos. Mirade, de aquí para atrás, a taxa de preñez é pequena. E de aquí para arriba a produción é moi alta, desta línea verde hacia arriba. É moi difícil ter unha moi alta produción se a taxa de preñez é mala. Moi difícil. De feito, creo que hai dúas explotacións que o logran aí raspadiños. E pola contra, as explotacións que teñen unha boa taxa de preñez ou moi boa, a partir do 25, o máis fácil é que podan producir, que teñan unha produción alta. Non é o único que necesitamos, evidentemente, a taxa de preñez, vémolo aquí, pero sí que axuda a tilo. Entón, debe ser un factor necesario, porque senón é moi difícil ter unha produción moi alta. E se vemos a fertilidade e os días en leite, hai unha pequena tendencia a que as explotacións que teñen unha mala fertilidade teñan moitos días en leite. Non é o único, evidentemente, pero a fertilidade non é o único que nos fai falta, porque fixadevos, en todas estas explotacións que están aquí neste recuadro teñen unha boa fertilidade, polo menos maior do 30%, pero como se despisten, como non fagan un bon manexo, van a estar con uns días en leite demasiado elevados. E iso vai provocar que a productividade na granxa sea menor. Evidentemente, hai exemplos para todo. Dentro dunha media, pois, que vos direi? Collín un par de exemplos para que vexades que estrategias distintas se poden seguir nunha explotación ou noutra, atendendo ao que teñamos en cada granxa. Non é o mesmo que se fai nunha explotación que noutra. Isto sí é moi frío, pero vamos a seleccionar un momento. Mirad, estas son explotacións nas que a media de cando quedan preñadas as vacas, é dicir, o intervalo parto, inseminación, fecundante, é boa. As vacas quedan preñadas en tempo, en todas elas. Pero hai distintas estrategias. Nestas explotacións, mirad cando se empeza a inseminar, con cantos días se empeza a inseminar, de media. 94, 95, 97, 99, son bastantes días. Eso por que o consiguen? Porque teñen unha fertilidade boa e unha taxa de preñez extraordinaria. Con unha fertilidade boa, e aparte, vendo celos e inseminando, pois conseguimos que as vacas queden preñadas en tempo, inda que empecemos a inseminar moi tarde. Non lles preocupa empezar moi tarde a inseminar, porque saben que ven celos e inseminan, e cando eles queren, quedan preñadas as vacas. En cambio, hai outro grupo de establos en que empezan a inseminar hasta un mes antes, o que dá para 2 inseminacións e media a maiores. E consiguen que as vacas queden preñadas nese tempo, porque a súa fertilidade xa non é tan boa. Teñen que empezar a inseminar antes para conseguir o mesmo obxectivo. Como fan eso? Ou con unha maior detección de celos, ou sincronizando vacas, ou, bueno, hai varias estrategias para conseguilo. Pero consiguen igual. A pesar de ter unha fertilidade baixa, pódese conseguir que as vacas queden preñadas en tempo. E os días en leite, polo tanto, van ser bons. Imos estar na zona máis productiva daquela curva que vos enseñei ao principio. Entón, o obxectivo é inseminar, evidentemente. E paralelo daquelas granxas, escollín 77 granxas nese mesmo período que utilizan habitualmente sincronizacións de celo. Descartei aquelas que se utilizan moi de vez en cando porque é máis fácil cometer erros ou despistes no que son as rutinas dos pinchazos, das rutinas das sincronizacións de celo. Entón, o único factor por que descartei as outras granxas é porque sincronizaban moi pouquiñas. E collen as 77 granxas que máis sincronizacións de celos utilizaban e estudiámolas. Mirade, dábanos un total de 26.000 inseminacións en total, das cales pouco máis de 18.000 eran celos, inseminacións por celo natural. E que obtuvemos aquí? Pois mirade, que a fertilidade do celo natural foi unha media dun 38% nesas granxas. E a dos celos inducidos deu-nos casi un 34%, un 33,7%. Houve unha diferencia. De aquí, dentro do que é o celo natural e o celo inducido, separamos en tres partes ao final, pero que son dúas. Unhas son as inseminadas a celo visto, que van incluídas as que son inducidas por unha simple prostaglandina,
e que só os inseminan se se ven andar en celo, e outras as inseminacións a tempo fixo, que son inducidas, pero con tratamentos nas que se inseminamos en que non nos vexamos andar en celo. Mirade que a fertilidade chama a atención das 1000 e pico inseminacións, casi 2000 inseminacións que se fan por unha prostaglandina inseminando celo visto, a fertilidade, chegou a ser casi do 41%. E a fertilidade das inseminacións a tempo fixo é dun 31,5 casi, comparado coa fertilidade a celo visto, que é moito maior, un 38%. Isto é bon ou é malo? Que vos parece? Isto é o que é. Os datos dixeronme isto e puxenos aí, non hai nada máis. Pero fixadevos en que unha de cada 3 preñeces neses establos é por celos inducidos, é por pinchar. É dicir, unha de cada 3 vacas estaría inseminada moito máis tarde se non fora porque se pinchou. Ou algunha nin siquiera inseminada a día de hoxe. E unha de cada 4 son por inseminacións a tempo fixo. Animales que se inseminaron independentemente de se lles vía o celo ou non. O cal é un volumen bastante grande. Volvemos para atrás e miramos que foran de 20.000 inseminacións, en total. Falamos de moitas vacas preñadas gracias a que se inseminaron por sincronizacións. Evidentemente, esos foron medias. Hai establos nos que timos con fertilidade por celo natural e cando facemos unha inducción de celo, a fertilidade caenos en picado. Pode haber múltiples causas e podíamos aquí estar falando un anaquiño do que cales son as causas de por que hai menos fertilidade nestas granxas. En cambio, noutras é ao revés. A fertilidade por celo natural é baixa e chegamos e facemos sincronizacións e a fertilidade aumenta. Eso ten a súa explicación, que tamén nos daría para un cachiño máis, un cacho que Sonia non me vai dar. Pero esa función do técnico, chegar aos establos, ver o que sucede, tire estes datos para decir, mira, aquí está nos pasando isto. Vamos a seguir por este camiño ou cambiamos de estrategia. Pero facémoslo con datos na man que certifiquen. Estamos falando nestes establos de, mirade que número de inseminacións son as que me proporcionan estes datos. 300, 400, casi 500 en período dun ano, en algún establo. Entón, todo isto para que? Para ter uns días abertos, é dicir, os días nos que os animales non están preñados o máis pequeno posibles, dentro dunha racionalidade, e que os días en leite sean tamén os mínimos posibles dentro do que estamos esperando. É o fundamental. Todo isto é para ter uns bons objetivos aí. Mirade, estas mesmas explotacións de antes relacionámolas o número de vacas cos días en leite. É que observades aí. Canto máis hacia a dereita, maiores son as explotacións. E canto máis hacia arriba, máis días en leite teñen. Hai de todo, pero as explotacións, a medida que van medrando, intentan ser máis eficientes. Estar na zona de que os días en leite son os axeitados para ter unha boa productividade. E explotacións pequenas, hainas incluso mellores. Toda a cuestión de traballar con xeito. Dentro dos obxectivos tamén temos que establecer cando deixar de inseminar un animal. Non podemos estar peleando continuamente con el, e sobre todo se a un, ainda bueno, que tes cariño, pero se son moitos non podemos estar continuamente peleando con eles. Hai que ter claro cando deixar de inseminar. E mirade, que curioso, nestas explotacións, se analizamos o que é a tasa de preñez e a tasa de reposición, resulta que canto maior é a tasa de preñez nun establo, canto máis hacia a dereita, máis tasa de preñez, e canto máis arriba, maior tasa de reposición, os establos que teñen mellor tasa de preñez tenden a ter maior tasa de reposición, que non é o mesmo que tasa de baixas. Este establo de aquí probablemente comprou moitas vacas, por iso tuve unha tasa de reposición moi alta. E outro dato que nos dá é cantas lactacións teñen os animales que temos no establo de media. E vedes que a verdade que é moi difícil pasar de 3 partos por animal. E independentemente da produción, Mira, aí tides o límite en 30 litros e aquí 3 partos. Moi poucas explotacións consiguen pasar de 3 partos. Independentemente da produción, ainda que hai aquí unha pequena excepción. E algúns non, o mellor non é que non queiran
que non queiran pasar de 3 partos. Daríanos tamén para outra charla falar sobre esta diapositiva solo. Pero, bueno, isto é o que hai. Que moi poucas consiguen pasar de 3 partos, ou mellor non pasan porque non queren. Tamén. E despois de establecer uns obxectivos, pois o mínimo sería intentar cumplilos, non? E para intentar cumplilos, teremos que facer algo, non sentarnos e esperar a ver se pasa a nube. Temos que implantar medidas correctoras. Temos que facer algo distinto, porque se non facemos algo distinto, pois vai seguir pasando o que pasou hasta ahora. Entón, se non intentamos cambiar algo, non necesitamos ningún técnico, que necesitamos outro tipo de persona con outro tipo de capacidades distintas. Que vamos facer? Pois intentar aumentar a taxa de concepción, se esta foi mala, pois, por exemplo, por alguna problemática posparto. Suele ser moito máis difícil, moito máis lento, e no que sí que podemos aumentar máis rapidamente é aumentar a detección de celos. Aquí non vou dar unha charla sobre como aumentar a detección de celos, porque xa falei unha vez sobre o tema. Pero creo que é o método máis rápido e máis eficaz para intentar mellorar nunha explotación. E se non conseguimos aumentar esa detección de celos, temos que inseminar. E aí entran o que son os programas de sincronización. Cal é o programa de sincronización máis axeitado? Pois, claro, dependerá da explotación. Mirade, últimamente nos congresos de veterinaria están basados en marear a perdiz con este tratamento, que era o GPG ou o Sinch. Vas a un congreso, empezan a falar de Doblosinch, G6G, dispositivos intrauterinos, Cosin, Resin, Doblosin, Lagoncongrellosinch. Bueno, mareanos a cabeza moito con isto. Cada un ten a súa fertilidade, cada cual parece mellor que o anterior, pero non sempre cada explotación funciona un distinto. Mirade, o que hasta agora demostrou, neso están de acordo casi todo o mundo que investigou, ser o máis eficiente a primeira inseminación é o doble Sinch, o doble GPG, que logra fertilidades dun 40% a primeira inseminación. É moi eficiente. Que pasa? Mirade nun planning mensual cantos pinchazos temos que facer en 1, 2, 3, 4, 5 semanas para lograr inseminar unha vaca. E iso nunha visita. Se os 15 días volvemos e sincronizamos outras vacas, así é como nos queda o plan mensual, e na terceira visita xa o timos así. Non todas as explotacións se poden permitir estar pinchando continuamente, andar pendientes de todo isto, ou por despistes, ou porque non dispoñen de mano de obra, ou porque non queren. Entón, ainda que isto é o máis eficiente, seguro que en moitas explotacións non vai funcionar porque non se vai facer. E como decía un famoso filósofo galego, só salen ben as cousas que se fan. Entón, moitas veces facemos métodos menos efectivos, se queres, pero que van a obter mellor resultado porque sí que se van facer. E entroncando isto co de meter datos no ordenador, que quería mentalizarvos de que é necesario para obter resultados, mirade, en cuestión de 2 meses, os 15 técnicos que estamos en reproducción, quixemos comprobar se era verdade a literatura que había sobre un tratamento en cuestión. Poñemos un caso, unha explotación que ten as novillas moi alexadas do que é a explotación en sí, na que se vai unha vez ao día ou 2 veces ao día a arrimar a comida e darlle de comer rapidamente, se marchan, e non se ven celos. E as novillas ou non se inseminan ou se inseminan moi tarde. E aí temos que facer algo como técnicos. Vamos probar un método que é un que utiliza un dispositivo intravaginal de progesterona co método Cosinch. A literatura decía que había un 50% de fertilidade, vamos a comprobar que é verdade. Nós, en 2 meses, fixemos 246 inseminacións e gracias ao programa recopileinas todas e deume que obtiveramos 136 novillas preñadas en 2 meses. E comprobamos que a fertilidade salíanos dun 55,28%, o cal non está nada mal se comparamos coa versión contraria que era non haber inseminado esas novillas. Creo que está bastante ben. Se o comparamos en cal era a opción contraria. Algún me dirá que ten moita máis fertilidade nas súas novillas e seguramente é verdade, pero se as insemina. Se non as insemina, non suelen quedar preñadas, como decía antes, non? Entón vemos que dispoñemos de un montón de opcións para conseguir que se inseminen os animales en unha fertilidade aceptable. Evidentemente que aquí comprobamos que houve explotacións na que o resultado foi moi malo e noutras que foi casi perfecto. E aí, de cara ao futuro, decidiremos se seguimos facendo ese mesmo tratamento nesta explotación, sí, e nesta non. Bueno, xa digo, é función do técnico que vai escoller cal é o tratamento máis axeitado. Tamén, esa introducción de datos, se a facemos ben,
vai nos axudar moito a hora de tratar cos animales problemáticos. Cando deixar de inseminar un animal? Cando deixar de muxilo? O ideal para saber isto sería ter un servicio de xestión técnico-económica, ter calculado canto nos costa os custos que temos na explotación e así sabemos cando ese animal xa non dá para pagar a pensión. Pero se non dispoñemos dese servicio, pois mirad, follas que sacamos habitualmente nun establo que nos combinan o leite no último control coas células somáticas, co número de inseminacións que leva, cantos días leva parida, días en leite, van dicir que algún animal está aí pois porque lle temos moito cariño, porque senón non debería estar, porque a verdade é que estamos traballándonos para ela en vez de ela para nós. Entón, este tipo de cousas axúdanos a tomar decisións a hora de que vacas eliminamos, e sobre todo se de repente nos veñen un número elevado de novillas a parir e non temos sitio para elas. E temos que botar animales, pois collemos rapidamente unha folla como esta e ver cales animales eliminamos. Os eliminaremos os problemáticos, non os millores da explotación, evidentemente. Outra forma de actuar rapidamente, como medida correctora, cando hai un problema, aumentar as visitas de reproducción. De pasar dunha visita a 2 ou de 2 a 3 ou incluso en explotacións moi grandes a 4 nos vai permitir actuar moito máis rapidamente nos pospartos, inseminar moitos máis animales, sincronizar moitos máis animales, diagnosticalos antes de xestación, é dicir, que ao final é o contrario do que me temía ao principio, non? E todo isto, poñemos as medidas correctoras, e deixamos pasar un pouco de tempo e vemos se funcionou ou non funcionou. Funcionou? Maravilla. Entonces, cambiamos os obxectivos, intentamos dar un pasiño máis alá para ser mellores todavía, vendo que están facendo os demais o que podemos facer, e poñemos outras medidas para intentar chegar un pouco máis alá. Que non funcionou? Pois habrá que replantearse os obxectivos outra vez, ver que foi o que fixemos mal e poñer uns un pouco máis realistas para intentar avanzar de calquera xeito. Outra cousa, se timos os datos ben introducidos no ordenador, e no que nos pode axudar moito o técnico que teñamos é para facer previsións na granxa, a curto ou medio plazo, como poden ser a compra de comida, non é o mesmo comprar comida cando decidimos que nos fai falta xa, que comprala en campaña planificando, a compra de animais, podemos vernos sin espacio, se temos demasiados animales ao cabo dun tempo, ou incluso que non nos colla o leite no tanque. Ou decisións como pasar de inseminar todo con leite a empezar a inseminar con carne, se o programa utilizado de inseminacións con semes sexados está obtindo, e a reproducción non vai ben, está obtindo éxito e timos suficiente recría. Non? E todo isto, pois, vémoslo sacando este tipo de informes así. Por exemplo, este é un informe para que podades planificar os secados. O programa calcúlanos a partir da data de inseminación cando é a data de parto previsto, tendo en conta se o animal é unha novilla ou é unha vaca, que teñen distinta duración da xestación. E aquí vemos con que toro está inseminado e ainda nos pode permitir axustar o secado un pouco máis, xa que unha vaca necesita 45 días polo menos para estar seca, e últimamente coas grandes producións atopámonos con vacas que chegan ao secado dando moitos litros, casi 40 litros. Entón, iso pode nos permitir manter na lactación uns días máis algúns animales, o cal aumenta a rentabilidade da explotación, e aproximalo máis ao que é a data de secado ideal. E tamén saber cal é a seguinte vaca que me toca secar, cal é o seguinte grupo de vacas que me toca secar para facelo dunha maneira máis cómoda. Outros informes que nos dá tamén o ordenador son as previsións de días en leite e as previsións que timos de animales en muxido. Mirade, por exemplo, un caso dun establo que en outubro estaba moi ben, con 176, 177 días en leite, non estábamos mal, o gandeiro pode estar contento, pero a miña función é dicirlle que sí, agora sí, pero cara a marzo vamos a estar con 60 días máis de días en leite. Eso pode supoñer hasta 5 litros menos por días en leite. Eso é un pouco discutible, pero bueno. Pero o que sí é verdade é que vai ter menos produción, a media de produción debería ser menor eses días, porque os días en leite son hasta 60 días máis. Podemos dicir que non vai ir tamén a cousa cara lá. Ou pode pasar ao contrario. Mirade nesta explotación, que a día de hoxe está muxindo 69, 70, 71 vacas, podemos avisar nestas proyeccións que nos fai o ordenador, coas vacas que timos xa diagnosticadas por preñadas, podemos dicir que cara a marzo vai estar muxindo hasta 30 vacas máis. Ten espacio para elas? Terá que buscar se ten espacio, se non ten, facelo ou vender animales ou
ou puñer unha arriba das outras, que non é o máis recomendable, pero terá que tomar algún tipo de decisións, e vai nas tomar cos datos na man, non a voleo, nin se vai ver pois uns días antes, non vai ver que pilla o toro. E bueno, ya está aquí a introducción da miña charla, vou empezar a charla ahora. Non, é broma, xa acabei. Moitas gracias. Gracias, Juan. ¿Alguna pregunta? Enhorabuena por la charla. Gracias. Mi pregunta es si hacéis sincronización de la primera inseminación en alguna granja. ¿Perdón? Si hacéis sincronización de la primera inseminación en alguna granja, lo que hablaste, con protocolos largos, ¿a qué días y con qué eficiencia, más o menos? ¿A qué días? O sea, puedes escoger periodos para voluntario, evidentemente, si sincronizas. ¿Dis un protocolo largo, un doble GPG? Por ejemplo, Dressing Opsin o doble GPG, G6G, lo que... Sí, ¿a qué días y con qué eficiencia? Claro, depende da granxa, sí que fago, pero depende da granxa, depende da produción que teña a granxa de media, depende da fertilidade que teña, o que che digo. Se é unha granxa que vexo que a fertilidade é moi boa e a produción é moi alta, pois non me importa empezar un poquinho máis tarde, 90 días, non me importa. Se vexo que a fertilidade e a detección de celos, é dicir, a taxa de preñez, non é óptima, entón xa, ainda que a produción sea un poquinho máis alta, procuro empezar antes, por si acaso, porque sei que moitas desas vacas que insemine vou nas ter que diagnosticar, non se van ver andar en celo en 21 días, vou nas ter que diagnosticar eu e vou ter que volver a resincronizar, entonces procuro empezar antes, sobre 60 días, ou si, antes de 60 días non suelo empezar, non. Nada, que tú falas que en celos inducidos realmente a fertilidade é maior. Isto é unha... En celos por celo natural, o sea, en inseminacións por celo natural, sempre se creeu que a fertilidade era maior, que a fertilidade era mellor, sempre, e de hecho aí comprobo, máis ou menos. Pero agora hai unha tendencia a que se sincronizas a primeira inseminación posparto, con programas de fertilidade, a fertilidade sea mellor con celo, o sea, programando a primeira inseminación que con celo natural a primeira inseminación. Non sei que opinión... Hai granxas que o consiguen, hai granxas que sí que o consiguen. Hai algún técnico, non sei se anda por aí, Paco, por exemplo, Sad Moreu, teño visto os índices que manexaba ele, a doble GPG, con inseminacións creo que eran a 60 días, tiña un 40% de fertilidade, que era a primeira inseminación, e eran datos reales. Tamén, sí que se pode conseguir. Sí. Por que non se consigue... Aí hai moitísimas granxas, é unha miscelánea de granxas moi grandes, xa vimos que en algunhas non se conseguía tanta fertilidade nos celos inducidos, noutras sí, habría que mirar caso por caso, pero hai casos que sí que se consiguen. Claro, é culpa de que non se fan ben os tratamentos moitas veces, é culpa de que hai algún tipo de patología, pois non, había que mirar cada caso individual, pero é só a media que me dá a min, os datos son eses e o que hai. Pero xa che digo que dentro desa media hai granxas que sí que cumplen, a maioría sí que estaban na media, que eran fertilidades moi parecidas entre o celo inducido e o celo natural. Por favor, ¿podría decirnos cuál es la previsión de duración de preñez en función de si es novilla, montípara, si se insemina con carne, con leche, con los valores con los que estáis trabajando? Moi boa pregunta. Estuvemos co programa calculando e non me salían resultados moi concluintes. Non nos incluín na charla, pero sí que fixen ese estudio, porque quería presentar aquí canto era a duración maior nunha xestación nas razas de carne, cando inseminamos con carne, e nas distintas razas de carne, Limousin, belga e o que está poñendo moito últimamente que é Angus, porque parece ser que Angus ten menos días en leite. Non me salía moi alá. Teño unha teoría de polo que é, non a vou dicir en público, pero teño unha teoría de polo que é, de que non me salan resultados concluintes. Pero, bueno, madurarei, a ver con máis tempo para outra charla outro próximo ano, pero timos, mira, o que me salían eran vacas 286 días en razas de carne, de Limousin e belga, e en leite andaba sobre 280 de media duración dunha xestación, e en novillas andaba polos 272, pero xa che digo, non incluín aquí porque había máis factores aí, sabes? Pero bueno. Sí, hola. Una cuestión, una de las dificultades principales que tenemos los que nos dedicamos a la reproducción es el establecimiento de los objetivos. No sé en base a qué criterio los establecéis vosotros, si es en base a los datos que obtenéis en la zona, en vuestro grupo, la bibliografía, etcétera, etcétera, ¿no? Porque
El marcarse objetivos muy ambiciosos normalmente conduce a la frustración. Y creo recordar, por ejemplo, que has puesto ahí también el objetivo de posparto de cetosis un 4%. Esto depende mucho si la buscas o no la buscas. Un 4%, por ejemplo, a mí me parece un objetivo muy difícil de cumplir, hablando de cetosis subclínica en la situación actual de producción. Gracias. Ahí puse condiciones ideales, si quieres, ¿no? Que se han llegado a conseguir. Evidentemente no vas a ir a una explotación con los objetivos ideales, sino vas a ver de qué situación partes e intentar mejorarla siempre. Y ver qué capacidad y qué voluntad de mejora hay en esa explotación. Es la técnica habitual a utilizar, ver qué voluntad de mejora hay y ver qué está dispuesto a hacer para mejorar eso. Habrá casos en que sea muy complicado y entonces un 4% sería hipotético, imposible. Y nos conformamos a lo mejor con un 8% de mejora. Pero alguien que tenga un 6, pues vamos a intentar el 4, ¿no? Si quiere mejorar, ¿no? Pero eso va en función del punto de partida que tengas y de la voluntad de mejorar, de aplicar medidas correctoras que esté dispuesta a hacer para mejorar eso, evidentemente, y que se pueda hacer, porque en muchos casos es bastante difícil aplicar algunas medidas. Muy bien, muchas gracias, Juan. Gracias.